Freitas vai ofrecer de Santo Padre a ministro de R6, precisamente a chegada a Compostela, frente a Porta de Europa, unha melodía que se titula Deus Fratesque Galicia, digamos, Deus Bendiga Galicia. Entón, esta melodía evoca o caminar dun peregrino que ven, un peregrino da fé que ven a Santiago, iníciase co son das vieiras marcando o ritmo do caminar. Despois aparece un romance medieval, seguido de outro romance barroco, digamos, continúa cunha alborada e termina cunha muiñeira, pretendendo evocar esa felicidade que sinte o peregrino justamente ao abrazarse con Santiago na Catedral de Compostela. Iso é un pouco o cariño, este homenaxe que a Real Banda de Gaita da Diputación de Ourense lle vai facer ofrecer a Benito XVI precisamente a súa chegada a Compostela.